Boa tarde a todas e a todos. Presentamos esta moción sustentando a interpelación do pasado pleno sobre a situación do sector naval galego. O sector da construcción e reparación naval en Galicia está registrado en decembro de 2013 as peores cifras de emprego dentro do ano 2005, con só 5.539 afiliados en alta laboral, cando no ano 2009 superaban os 11.000 traballadores. O informe da CIME di que hai 342 empresas un total de 3.635 do sector metalúrgico en Galicia que se dedican á construcción e reparación de produtos navais. En canto aos datos do comercio exterior do naval, pasaron de representar o 11% das exportacións metalúrxicas en 2011 a ser apenas o 3% en novembro de 2013. Baixo a marca de PEMES, Barreras ten asegurados ou contratadas a construcción de dous barcos, un flotel e un atuneiro, e comprometidos catros. A empresa aspira a ter o maior contrato da súa historia. José García Costas, o seu presidente, anunciaba un gran contrato no que non vai a dar ningún tipo de información hasta que este asinado. Estamos acostumbrados no naval, vai sendo a norma e a moda. Promesas de traballo, de carga de traballo, promesas de contratos que non se chegan a materializar ou se materializan moi por debaixo do realmente prometido. A isto xoga tamén agora a dirección de Barreras. Barreras é o astelero insignia do naval de Vigo, o de maior capacidade productiva, e se lle regalou prácticamente a PEMES a cambio da creación a curto plazo de algo de carga de traballo, tampouco dun exceso de carga de traballo, posto que estamos falando de, en realidade, solamente dous barcos, un flotel e un atuneiro, que o que hai hasta o momento, e que hasta o momento non se empezou a cortar chapa, por moito que no pleno anterior o señor conselleiro insistía en que Barreras estaba cortando chapa. Falei cos traballadores de Barreras, a única chapa que se cortou foi para sacar a foto de Feijó al lado da chapa, e non hai máis chapa que esa da foto. Lo demás son todo promesas que non van máis alá que promesas que veremos si se cumplen. Un supli, tres buque tanque, un ferry para Argelia, promesas, promesas e promesas. Pero a realidade é que o naval sigue parado, a realidade é que a maioría dos traballadores do naval están en desemprego, e a realidade é que estos traballadores están sin recibir prestación por desemprego. E a realidade é que estos traballadores do naval en paro, dende hai moitos anos, sin prestacións por desemprego, seguramente teñan menos obesos, porque non poden darlles de comer de maneira sana. Por tanto, todo é o engranaxe das mismas políticas do Partido Popular, que se dedican exclusivamente a empobrecer os máis pobres e a enriquecer os máis ricos. Así, todo este boom de promesas, de contratos, xerou en Vigo unha especie de marea de que vai vir o traballo, e empezaron a sair, ademais, ahora xa a usura rematada. Entón, ahora xa non vale solo con un convenio do sector naval, que non é ninguna maravilla, sueldos de 1.000 euros, todos os que somos de zonas de mar donde se traballa no naval, sabemos que os salarios do naval sempre se subiron a conta de facer moitísimas horas extras, e así seguirán, pero como non chegan, ahora tamén o que se pretende é contratar aos traballos das subcontratas a través de empresas de traballo temporal, cousa que nunca se fixo no naval vigués. O único que se busca é condicións indecentes de traballo e niveis de precariedade laboral alarmantes. Na Ría de Vigo existen realmente 4 os astaleiros máis importantes: Barreras, Freire, Vulcano, Metalsil, Armón e Cardama. Metalsil, Armón e Cardama, a base de investir en I+D+i, a base de tecnoloxía, conseguiron un campeonato temporal. Barreras vendida a México. Nos quedan Freire, Vulcano, nunha situación difícil, que van campeando o temporal a base de pequenos contratos, inda que
por ejemplo, Freire tuvo que ampliar o ERE, que tenía sus trabajadores, por otros 6 meses, y Vulcano sigue buscando un armador para el buque que se puso de Sevilla. En 3 años pecharon, además, más de 100 empresas auxiliares de naval en la comarca de Vigo. Un 95% de las que existen ainda están paradas y sin trabajo. A creación o a contratación por ETT, sin embargo, non impide que además aparezcan empresas piratas que intentan conseguir traballadores inda por debaixo das condicións do convenio e inda por debaixo das condicións das ETTs. Así denunciaban os sindicatos que os traballadores teñen que subir a grúa con unha botella para poder mexear porque non lles deixan baixar da grúa nin siquiera para orinar. Esas son as condicións que se están impoñendo no noso naval. O novo Traslís, o propio presidente de Pimar, di que non lle consta que ninguna factoría galega este contratando a través do novo Traslix, inda que si o están facendo Asturias e o País Vasco. Por lo tanto, vivimos en Vigo unha destrucción total do sector naval que se vai a saldar con unha forte perda salarial, unha forte perda de dereitos sociais dos traballadores. Sigue sin fluir o crédito, outra das cousas que Asime denuncia e pide a Xunta de Galicia, Asime, que empece a traballar coas entidades financieras para que abran a mano. Pero non solamente en Vigo existen problemas, temos tamén problemas en Navantia, Ferrol, lo sabemos. Ferrol sigue morrendo, Ferrol se está quedando sin xente, Ferrol desaparece, ata pasividade da Xunta, que simplemente con decir a culpa de Navantia, da dirección de Navantia, a dirección de Navantia é unha inepta, pero polo tanto e como consecuencia da lógica esa que estudiábamos en matemáticas, si Navantia é unha inepta, o goberno do Estado é un inepto, que o que está defendendo realmente o goberno galego, o goberno do Estado non vale para defender os intereses da ría de Ferrol, ni para defender os intereses galegos. Ferrol perdeu máis de 2.500 empregados. Foron 2.000 empregos que prometía Feijó na campaña 2009. Na campaña do 2011, no ano 2011, Feijó anunciaba que se o goberno do Estado non facía nada, a Xunta actuaría e reactivaría as instalacións de Navantia con proxectos industriais. Prometeu un plan estratégico para reactivar proxectos industriais en Navantia. Nada de nada, nunca chegou nada a Ferrol, só promesas e falsas manifestacións para quedar ben coa poboación cando despois, tanto no Parlamento do Estado como no Parlamento galego, se votan contra de iniciar a construcción do dique flotante en Ferrol, que será o que lle dé solución para o ano 2015 cando se levanta o veto. Están esperando a que chegará o ano 2015, chegará sin veto e Ferrol non tendrá un dique flotante para poder traballar na reparación de buques. Vostedes serán os responsables. Como somos responsables de non facer ante Europa a consulta formal sobre o dique flotante. Vostedes non fixeron nada, publicidade e propaganda, Partido Popular. Non hai máis que eso. Ademais, os propios técnicos técnicos da Comisión Europea dico di que flotante se pode construir con fondos de cohesión ou con fondos estructurais, posto que Ferrol cumpre os requisitos que se exixen, que son que se beneficie máis dunha empresa e que se desenrole nunha zona con dificultades económicas, cuestións que Ferrol cumpre de forma sobrada. 150 millóns de euros para o dique flotante sería construción e costaría, pero inda así, por 150 millóns de euros, prefiren pechar Ferrol. Realmente parece que o Partido Popular ten intención de que Ferrol desapareza como cidade. Igual a queren dedicar a montar unha mina ali ou non sei a quen. Pero desde logo, non hai ningún plan para Ferrol. Ferrol esmorece e o goberno galego mira para outro lado. Nin siquiera ten unha iniciativa de buscar alternativas a unha industria que está pasando por un momento tremendo. En todos estes anos, a Xunta de Galicia non deu ningún só paso para salvar a Ferrol desta tremenda quebra na que vive. Máis de 2 anos perdidos pola falla de interese da Xunta de Galicia co dique flotante.
promesas, viaxes, fotos, cortes de chapa que non existen, publicidade, publicidade e propaganda. Mentras tanto, as rías de Ferrol e de Vigo esmorecen. O naval que foi insignia deste país, o naval galego, o están deixando morrer dunha maneira vergoñenta. Mentras as listas de paro aumentan, non deixan de medrar, e a migración do noso país sigue como nos anos 60. Os galegos emigrados a dar o mellor da súa formación, a dar todo o seu coñecemento, remato, para empresas foráneas. Por lo tanto, nos lo que pedimos en nuestra iniciativa son diversas medidas, entre ellas un plan industrial galego, porque se niegan a hacer un plan industrial galego. ¿Qué? ¿Cómo todo el tiempo? Tengo 33 segundos. No, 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 vale. Vale.